esta convocatoria de roda de prensa fixamos porque na dirección sectorial de vacún de carne deste sindicato, do Sindicato Labrego Galego, na última que se celebrou, pois trazouse unha pequena folla de ruta. Bueno, dicir que o sector vacún de carne normalmente é un olvidado histórico da gandeiría deste país, porque é o que máis explotacións ten da gandeiría, e o que pasa que é o das zonas máis de montaña, máis desfavorecidas, entonces parece como se fora menos importante. Posiblemente sea menos importante no económico, é dicir, no diñeiro que move, pero é moito máis importante nas persoas, é dicir, afecta a moitas máis persoas e a moito máis concellos que calquera dos outros sectores, e é o máis extendido en toda Galicia, e é o que máis vacas ten. Entón, dito isto, porque ás veces pensamos que non ten importancia iso, pero para nós é moi importante, nesta reunión da dirección do sector, pois, trazouse unha pequena falla de ruta de traballo para o que vamos facer no vindeiro tempo. Hai cousas que son claves e moi importantes, e que están tremendamente en boga, como é o tema da PAC, despois falaremos de alguma mobilización dela e máis de como as artellamos a nivel europeo, pero hai unha serie de cousas, algúns que son históricas dentro do sector de carne de vacuno e outras que son máis puntuais, pero que na dirección de sector deste sindicato reiterativamente aparecen sempre eses problemas. Entonces decidimos facer como unha especie de táboa reivindicativa ou de reivindicacións prioritarias para a actividade sindical neste sector no futuro. Entón, quen vos vai contar é Xosé Luís López Galán, que é o responsable do sector, e o calo na boca. En todo caso, ao final, xa falamos de máis cousas. Bueno, pois moi bons días a todos e a todas. En primeiro lugar, dar as grazas por vir hasta aquí para dar a conocer esta tabla de medidas que queremos dar a conocer, motivado pola crisis en xeral e que afecta en particular ao sector de vacún de carne. Esta tabla dividíla en dúas partes, ou a dos niveles, unha a nivel galego e outra a nivel europeo, a nivel PAC. A nivel galego temos varias reivindicacións. Unha delas é dicir, exiximos que as autoridades que a carne que se importa cumpla com as mesmas condicións que se nos existe aos produtores da Unión Europea. A segundo punto é que as explotacións teñan acceso á base territorial que necesitan para viabilizarse, que se pare a forestación de terras agrarias. Este é un punto moi importante por o que leva aos custes de produción. O terceiro punto é que se cumpla xa a todos os niveis ca legislación de trazabilidade. O cuarto punto é dicir, traballar no camiño de conseguir facer sacrificios de urxencia nos matadoiros. Este é un punto que é unha reivindicación bella xa, de fai moito tempo, que sempre nos dan largas, dicindo, botándolle as culpas á industria de que son eles quen teñen que artellar estas medidas. Pero para nós é bastante importante porque hai moitas baixas que a veces temos que esperar varios días para matalas e despois hai que destruílos, porque non poden febre e hai que destruílos. O quinto punto é que se establezcan axudas, e non como as da seca, que foi esta última axuda dos meses de bravo outono, que se artellaron que non serviron para axuda ao sector. Foi unha axuda donde ibas aos bancos un pouco e anticipabanche parte dos cartos da PAC, pero realmente non foi eficaz, porque incluso moitos bancos chegabas ás oficinas e non che tramitaban ou poñenche impedimentos un pouco para conseguir que o crédito que tú pediras fora directamente con eles. Entón, o que pedimos é que ese tipo de axudas sexan realmente viables e que iso tenga o efecto que se precisa. Ou seja, o fomento de consumo de carne do país frente a foránea en carnicerías e institucións. Hai moitos colexios e tal que se podría estar consumindo carne de aquí do país. Eu penso que a base de alimentación é un punto moi importante. Os nosos cativos deben
ter a oportunidade de consumir carne que reúna unhas condicións como as que se producen neste país, eu penso que a administración debería tomar medida e un pouco fomentar ese consumo. Tamén o control de pesadas nos matadoiros, para que deixen de roubarnos. Isto tamén é outra medida un pouco tamén como as anteriores, tamén xa de vello, e non conseguimos que haxa un control nesas pesadas. Sabemos, a veces, os gandeiros sabemos que nos rouban a ciencia certa porque pesamos o ganado na casa e veis que hai unhas diferencias moi grandes, incluso dun matadoiro a outro hai diferencias. E non somos capaces de controlar eso sin a axuda da administración. Outro nivel de axudas que sería a nivel PAC, pois serían, como decía o meu compañeiro, vamos a partir de agora a facer unhas movilizacións ou marchas a nivel europeo por unha nova PAC que sea máis xusta, que donde veñan os cartos das axudas realmente sexan para os gandeiros e agricultores, que non sean só para a especulación ou a maior parte da especulación como pasa nestes momentos. Outro punto é manter a intervención pública e almacenamento privado para a carne de vacuno. O terceiro é que as axudas directas sirvan para compensar a diferencia dos prezos cos costos de produción. Isto é un punto dos máis importantes. Para isto foi construída a PAC, para a diferencia que había cos costos de produción e o precio da nosa carne, entre outras cousas, entre outros produtos, pois era para cubrir esas diferencias. En este momento, a subida dos últimos tempos tan alta dos costos de produción xa non cubren. Non somos capaces de manter as explotacións se sigue este camiño. A base de precios vexo que sería imposible, porque os produtos tenden incluso a baixa, sería imposible que subiran moito máis para ser rentable. O sea, habría que mirar a base das axudas directas.